Con vostedes, as máis plus. Non estedes así, veña, vamos, que eso que tes aí na mano. Mentira, vai para casa, venga, ide para casa, que xa é hora. Mima, que la vai boa, vino boa. Veña, arrancade, pa casa, que non hai máis festa, que non cantedes, non hai máis festa, creo que chegou xa, Veña, tirade vídeos. Veña, levántate xa. Non, estamos aquí, hai que despertarse. Vamos. Que hoxe é o gran día, vamos a casarnos!